Rematada a selectividade en período de elixir futuro, os estudantes que queiran matricularse na Universidade de Santiago poderán elixir, tendo en conta as súas notas, entre 44 graos e 10 dobres graos, repartidos entre os campus Compostelán e Lucense. Como novidade, incorpórase en Lugo o grau de robótica. O reitor da USC, Antonio López, e a vicerreitora de titulacións, Victoria Otero, foron os encargados de presentar esta oferta, 4.458 prazas en total. O catálogo de titulacións tamén inclúe 64 másteres oficiais. No caso dos graos, hai que destacar que aumentaron as prazas nalgúnas carreiras debido á súa saída laboral. Incrementamos a oferta de prazas en algúnas titulacións, ainda que, bueno, un número moi reducido, pero en algúnas titulacións onde os datos nos demostran que hai unha ampla demanda polo noso estudantado, nos que temos recursos para esta nova oferta na universidade, e ademais responden a áreas onde pois os datos nos dan que hai tamén demanda social, que hai tamén empregabilidade para os egresados, non? E así, pois, incrementáronse prazas no grau de Dereito, incrementáronse prazas en Enxeñería Informática, incrementanse prazas en Matemáticas, Psicología, estou dicindo as de memoria, Magisterio, Educación Social. O reitor tamén fixou unha valoración sobre o debate aberto ao redor de unificar as probas de selectividade en todas as comunidades autónomas. Quedan dous flancos polo menos abertos. Un, se o 60% da nota sigue dependendo do bacharelato, xa temos un elemento de diferenciación, porque o nivel de exixencia e de calificacións dunhas colexios ou dunhos institutos a outros pode variar. E dous, se facemos unha proba única, inda que a proba única sexa única, se a corrixen xente diferente, os resultados siguen podendo variar. Ninguén consideraría tampouco como máis xusto que fixésemos unha proba única tipo test e despreciando absolutamente a nota de bacharelato. Eso sí que sería exactamente igual para todos, pero non creo que eso sexa tampouco a solución idónea e a máis equitativa para todos, non?